os pregos tiñan que estar feitos moito antes, temos dúbidas de por que se fixeron como se fixeron, quen os fixo, por que se fixeron algunhas cousas, por que se incluíron algunhas cousas nos pregos que antes non estaban, porque a escola de repente ten que ter unha actividade de 12 meses, cousas así, entre outras moitas, non? Que, bueno, agora realmente non é o eixo no que deberíamos centrar a cuestión, non? O eixo é que hai 24 persoas, repito, co 30 de xuño, pois teñen certeza de que poden non continuar, de que a empresa non se compromete con eles a continuar, e algúns levan 15 anos traballando ali, e a maioría levan 8, 9 ou 10 anos. Fixeron as cousas moi mal, sabémoslo todos, nós somos conscientes, os pais e as nais son conscientes, pero agora estamos noutra fase, e na fase de temos que manter os postos de traballo, e evidentemente mantelos nas condicións que están agora, no mesmo convenio, por suposto. O alcalde pois nos dixo por activa e pasiva que iba a intentar todo o posible, tanto falar coa empresa como buscar outro tipo de solucións para manter os postos de traballo, e, bueno, nos sí, é certo, confiamos e agardamos e seguiremos, evidentemente, siguen as movilizacións porque isto non está resolto, pero, bueno, temos un certo optimismo. Moitos deles non tiñan información hasta xusto ese momento de nada do que estaba pasando, de absolutamente nada, prácticamente nada. Entón, bueno, evidentemente, cando non tes información e de repente en todo un día, só un día, pois sae toda esa avalancha de información, pois é lógico que se preocupen.